premios do certame fotográfico Xosé Manuel Eirís, organizado polo Concello de Carballo. A febreza dun adeus, recordando anos pasados, viaje de ida, silencio, la sala de baile, último amanecer, hastiados, esperando la noche, vendo a vida pasar, el viaje de ida, persistencias del tiempo, vaguas, serenidade, a liberdade tras un cerro, mestura secular, atrapada, a fiestra dende a que non te vexo, sombras de unha pandemia. Son títulos de obras que hoxe podemos contemplar nesta sala de exposicións Alberto Gende, do Pazo da Cultura, e que nos traen á mente imaxes desta dura realidade que levamos máis dun ano vivindo. Xa só os títulos son mostra do valor da fotografía para captar e ilustrar o mundo e as circunstancias que nos rodean. A mirada curiosa, atenta, sensible, profunda e moitas veces clarividente é sempre persoal dos diferentes fotógrafos. Non só nos aproxima ao disfrute dunha obra artística, senón a reflexión e a interpretación da realidade. Debido ás actuais circunstancias, xuntámonos aquí para realizar unha dobre entrega, xa que para as correspondentes ás edicións 22 e 23 do certame, fallados nos anos 2020 e 2021. Ao igual que o resto do noso programa cultural, levamos a cabo a anterior edición na que o prazo de presentación de obras se viu interrompido pola pandemia, pero en cumprimento das obrigas de prevención sanitaria non nos permitiu realizar o acto oficial de entrega de premios nin a exposición das obras que hoxe realizaremos costa última edición. Por ese motivo, reunimos hoxe aquí a unha decena de gañadores e por primeira vez teremos a oportunidade de disfrutar dunha selección do xurado de 75 obras de ambas as dúas edicións, que vos seguro simplifica a diversidade de técnicas, temas, estilos e tendencias fotográficas que amosan o interese artístico desta arte cada vez con máis difusión. A denominación de Xosé Manuel Eirís para este certame fotográfico provén do recoñecemento que o Concello de Carballo e as entidades culturais do mesmo queren render a unha persoa vinculada ao mundo cultural e artístico de Galicia, como foi o carballés Xosé Manuel Eirís, que foi animador cultural do Concello de Carballo, ademais de destacado músico e gran aficionado a fotografía. Con este certame, con unha dotación anual económica de 3.050 euros en premios, o Concello de Carballo quere contribuir á creación artística e a fomentar a divulgación da fotografía, actividade que tamén se complementa habitualmente cun programa de cursos e exposicións fotográficas que teñen o lugar ao longo de todo o ano. Despois de 23 edicións, reunimos xa unha colección de fotografías considerable, con 97 obras premiadas, cunha ampla representación de autores galegos e de toda España, que nos fan estar moi orgullosos desta consolidada convocatoria na que xa participaron 1.147 fotógrafos con 3.197 obras. Nestas dúas últimas edicións presentáronse un total de 148 obras na edición 22 e 153 na edición 23, de 125 fotógrafos de Carballo, Galicia e de outros puntos do Estado, como Andalucía, Castela, Cataluña, A Rioxa, Madrid, Navarra ou Valencia. E aquí temos as gañadoras, as seleccionadas polo xurado, participantes do Premio Especial Carballo e outras obras presentadas por carballeses. Quero tamén agradecer a colaboración do xurado, que nos está a acompañar tamén hoxe, que realiza unha labor moi complicada. Nestas dúas edicións, os integrantes do mesmo son, na edición número 22, como presidenta do xurado, Milagros Lantes Seara, concelleira de Planificación e Estrategia Urbana do Concello de Carballo. En representación das asociacións culturais de Carballo, a asociación convidada foi a Asociación Cultural Escola do Prende de Oza, e na súa representación o seu presidente, Ramón Varela Rodríguez. Como profesional da arte, Esther Chamoso Lázaro, artista local, diseñadora e arquitecta técnica. En calidade de profesionais da fotografía, Nacho Romero, fotógrafo profesional e director e profesor da Escola de Imaxe Son da Coruña, Juan José Varela Barbeito, fotoxornalista, responsable de produción de Foto España e co-creador e co-director do Festival de Fotografía da Coruña, que hoxe non nos pode acompañar por motivos profesionais, polo que desculpa a súa asistencia, e Ángel Cordero, fotógrafo profesional e profesor da Escola de Imaxe Son da Coruña. En a edición número 23, en representación das asociacións culturais de Carballo, a asociación convidada foi a Asociación de Veciños San Salvador de Sofán, e na súa representación Ana María Rama, súa secretaria, que hoxe tampouco nos pode acompañar por motivos profesionais, polo que desculpa a súa asistencia. Como profesional da arte, Vicky Rivadulla Conde, pintora, escultora e técnica de cultura do Concello de Muxía. En calidade de profesionais de fotografía, Ángel Cordero Gómez,
que xa citei antes, é fotógrafo e profesor da Escola de Imaxe Son da Coruña, Fernando Fernández Pai, fotógrafo profesional que desculpa a súa existencia por motivos médicos, e Antonio Gutiérrez Pereira, fotógrafo profesional e gañador do primeiro premio da edición número 22. Ambos xurados destacaron a alta participación e bo nivel de calidade das obras, así como a diversidade de estilos que propiciou que o traballo do xurado fora moi intenso. Quero agradecer tamén a asistencia de Luciano Calvo, en representación da Fundación Luis Calvo Sanz, patrocinadora do segundo premio, Mónica Liñares, en representación de Interfil Carballo, patrocinadora do CESIT, e de Pilar Eirís, Jesús, Pablo e Feliciano Eirís, en representación da familia Eirís. Tamén agradecer aos premiados, aos xurado e a todos os participantes que son os que fan posible este premio. A continuación, Carmen Castro, secretaria do xurado, vai proceder á lectura das actas das dúas edicións, respectivamente, e farase entrega dos premios. Moitas gracias. Paso a ler a acta da 22 edición do certame fotográfico Xosé Manuel Eirís. Previa convocatoria do Concello de Carballo a efectos de seleccionar os premios do 23 certame fotográfico Xosé Manuel Eirís, o venres 4 de decembro de 2020 reúnense no Pazo da Cultura de Carballo os seguintes membros do xurado: Milagros Lantes, concelleira de Estratexia Urbana, como presidenta do xurado; Ramón Varela Rodríguez, en representación da Asociación Cultural Escola do Alprende de Oza; Ángel Cordero, fotógrafo e profesor de fotografía da Escola de Imaxe Son da Coruña; Juan José Varela Barreito, fotoxornalista, responsable de produción de Foto España, co-creador e co-director de FFOCO, Festival de Fotografía da Coruña; Ignacio Romero Sánchez, fotógrafo e profesor da Escola de Imaxe Son da Coruña; Esther Chamoso Lázaro, artista local e arquitecto técnico; e María del Carmen Castro Pombo, xefa de Servicio de Cultura do Concello de Carballo, en calidade de secretaria do xurado. Sendo as 10:30 horas, reúnense os membros do xurado e logo da apertura dos envoltorios coas obras participantes e da revisión das 145 obras presentadas por 60 autores, ábrese a quenda de intervencións para que os membros do xurado, antes reseñados, expoñan os seus criterios con respecto ás obras presentadas ao concurso. Logo das oportunas deliberacións, e sendo as 14 horas, o xurado da 22 edición do certame fotográfico Xosé Manuel Eirís decide por unanimidade: primeiro, conceder os seguintes premios, outorgar os seguintes a CESIT. A CESIT, patrocinado por Interfil Carballo, dotados de 150 euros cada un e diploma ás obras En el campo, presentada por Xavier Ferrer Chus, que nos acompañará telemáticamente. Damos un segundo aos técnicos para conectar con él. Hola, buenas tardes a todos. En primer lugar, quería decir que siento no poder estar en el acto de entrega de premios. Hay mucha distancia entre Castellón y Carballo y sí que me hubiera gustado estar, pero la distancia es un problema. Segundo, agradecer al Ayuntamiento de Carballo y a toda la organización que sigue con el concurso año tras año en estos momentos tan complicados y que sigan apostando por la fotografía. Es un punto muy de agradecer. Y después, pues la foto que ha sido premiada, pues es una señora realizada en Rumanía, en la comarca de Maramures, en una zona muy agrícola, con mucha gente mayor, y representa pues la guadaña donde la señora pues o su familia pues trabaja en el campo cortando la hierba para los animales. Estoy muy contento que al jurado les haya gustado. Y nada, pues que otro año pues volveremos a participar y a ver si volvemos a tener suerte. Muchas gracias a todos. Hasta luego. Muy ben, pois continuamos outra vez con a presencia telemática, aínda que o premio vai nos recoller a súa nai aquí presencialmente. Bueno, o segundo accesi para fotografía, ou outro accesi para fotografía, Mestura Secular, de Camila Guadalupe Pitrelli Vázquez, carballesa, que se vai conectar desde Londres telemáticamente, e recollerá o premio, o diploma a súa nai Teresa Vázquez, entrega o premio Ángel Cordero.
Teresa. Quería agradecer este premio porque resulta algo bastante importante, ya que esta obra no solamente representa pues, un aspecto de la vida cotidiana que se puede ver hoy en día, sino que es un punto de vista bastante personal sobre el uso de las redes sociales y de las nuevas tecnologías que se está haciendo y cómo se le está intentando inculcar a los niños el no utilizar las tecnologías sin que los adultos sigan con el ejemplo, ¿no? Entonces me parece una forma bastante sutil de comentar esta situación y quería agradecer un montón a Daniela por haberse ofrecido a formar parte de este proyecto. Sí, Daniela también nos acompaña por ali ao fondo. Algo máis? Querías comentar algo máis? Non está. Bueno, pois noraboa, creo que nada máis, moitas gracias. Vale, como premio especial, continuamos, como premio especial Carballo, dotado con 500 euros e diploma, a fotografía que leva por título O Paraíso de Eva, presentada por Fernando Román Areán, que desculpa a súa asistencia tamén por motivos persoais, non nos pode acompañar e envía o seguinte vídeo, que non se podía conectar neste momento automático. En primeiro lugar, quero felicitar ao Concello de Carballo polo seu compromiso coa cultura. A miña imaxe é unha fusión e síntese de dous eventos xa clásicos e destacados, como son Derrobando muros con pintura e o certame de fotografía Xosé Manuel Iris. Esta imaxe pon de manifesto a maxia da fotografía que nos permite recortar e retocar a realidade captando un momento único, posiblemente irrepetible. O instante decisivo que dicía Cartier-Bresson, no que o paraíso de Eva convértese tamén no paraíso dunha muller paseando cos seus cans e, sen dúbida, tamén no paraíso do propio fotógrafo. Dándolle así máis vida se cabe e un novo sentido ao maravilloso mural de Alita. Moitas grazas, boa sorte e, sobre todo, saúde. Muy bien, pues como segundo premio, patrocinado por la Fundación Luis Calvo Sanz, dotado con 750 euros e diploma, resulta elixir a fotografía que leva por título Estructura Dual, presentada por Noé Blanco Carracedo. Entrego o premio Ignacio Romero Sánchez, membro do xurado. Se vos acercades, por favor. Pois, Noé, se nos queres comentar algo. Bueno, simplemente agradecer a generosidade do Concello de Carballo e a necesidade deste tipo de propostas para o futuro da fotografía e da arte en xeral, que perdure no tempo e que outros concellos se sumen a este tipo de historias. Moitas gracias. E por último, neste 22 certame, primeiro premio dotado con 1.500 euros e diploma a fotografía que leva por título Reconquista, presentada por Antonio Gutiérrez Pereira. Antonio, por favor, entrega o premio Feliciano Iris en representación da familia Iris. Muchas gracias por el premio y enhorabuena al resto de los participantes y de los ganadores de esta edición y de la anterior. Y bueno, nada, la fotografía yo creo que habla por sí sola y Reconquista es un poco como veis, las plantas intentan volver a su hábitat natural y bueno, es como una marea, ¿no? La verdad es que hace un año pudimos vivir esa parecida con la pandemia, cuando los animales invadían las ciudades,
¿no? Incluso se puede ver en algún documental de Chernóbil cómo las plantas invaden otra vez su hábitat otra vez. Y bueno, y es lo que quería transmitir simplemente. Muchas gracias por todo. Moi ben, pois continuamos agora, cambiamos de ano. Co 23 edición do certame fotográfico Xosé Manuel Eiris. Previa convocatoria do Concello de Carballo, a efectos de seleccionar os premios do 23 certame fotográfico Xosé Manuel Eiris, o martes 6 de abril de 2021 reúnense no Pazo da Cultura de Carballo os seguintes membros do xurado: Marcos Trigo Facal, Concelleiro de Cultura, como presidente do xurado; Ana María Rama Rama, en representación da Asociación de Veciños San Salvador de Sofán; Ángel Cordero Gómez, fotógrafo e profesor de fotografía da Escola de Imaxe e Son da Coruña; Fernando Fernández Páez, fotógrafo profesional; Antonio Gutiérrez Pereira, fotógrafo profesional e gañador do primeiro premio na 22 edición do certame; María Victoria Rivadulla Conde, pintora, escultora e técnica de cultura do Concello de Muxía; e María del Carmen Castro Pombo, xefa de Servicio de Cultura do Concello de Carballo, en calidade de secretaria. Sendo as 16:30 horas, reúnense os membros do xurado e ábrese a quenda de intervencións para que expoñan o seu criterio. Tras a apertura dos envoltorios, coas obras participantes e da revisión das 144 obras presentadas polos 61 autores admitidos, ábrese a quenda de intervencións para que os membros do xurado ante reseñados expoñan os seus criterios con respecto ás obras presentadas. Logo das oportunas deliberacións, e sendo as 20:30 horas, o xurado da 23 edición do certame fotográfico decide por unanimidade conceder os seguintes premios: a CESID, dotados con 150 euros e diploma a cada un deles, as seguintes fotografías: Atrapada, presentada por José Ángel Arias Tomás, co que imos a conectar telemáticamente desde Madrid. Bueno, nos desde aquí, él desde Madrid. Están neso. A verdade é que son... Ven por Lugo, sí. Disculpade, que non sei que problema pode haber, pero bueno, eran varias conexións, varios vídeos, varias... Decir, a verdade é que o acto ter diferentes... Xa temos con nós. Hola. José Ángel. Hola. Hola. Sí, perdón, es que se me ha cortado la comunicación en este momento. Vale, nada. Pues nada. Muchísimas gracias al Ayuntamiento de Carballo. La verdad que me hace mucha ilusión este premio. Es una tierra a la que tengo un especial cariño. Mis hijos son medio gallegos. Y enhorabuena a todos los premiados. He visto fotografías fantásticas. Esta fotografía Atrapada pues fue realizada en un taller de estudio y pues tiene una luz cenital muy dura. Lo que quería provocar pues era un poquito esa sensación de angustia, de tensión, de ansiedad a la que el blanco y negro contribuye a potenciar, ¿no? Me alegro mucho que os haya gustado. Siento no poder estar allí y esperemos que el próximo año pues la situación nos permita algo más estar allí y disfrutar de vuestra tierra. Muchísimas gracias al Ayuntamiento por su apoyo a la cultura y en especial por el apoyo a la fotografía. Muchísimas gracias. Nada más. Muchas gracias. Gracias, enhoraboa. E continuamos co outro ACESID, que foi a fotografía A Fiestra dende a que non te vexo, presentada por Marcos Rodríguez Cotelo. Entrega o premio Mónica Liñares en representación de Interfilm Carballo, patrocinadora dos ACESID.
por si queres decir algo, comentarnos algo da obra, agradecemos. Aquí. A verdade é que perdín a conta. Sí, nese vale. Bueno, para mí é super especial recibir un premio en Carballo, a miña terra, levo o nome de José Manuel Iris e por encima ahora na sala Alberto Gende, que son veciños meus, os cal conocimos dous, que penso que se foron antes do momento que lles tocaría, pero que calquera dos deixaron un legado, e a min tamén me gustaría estar un pouco a altura das circunstancias. Gustaría me decir unha reseña sobre a fotografía. É parte dun proxecto que se chama Vivas dos Vivos, Vivas dos Mortos, en honra tamén a Rosalía de Castro, pero sobre todo a inspiración veume dunha canción de Maná, de Muelle de San Blas. Vale, é un pouco como homenaxear a esa xente, sobre todo mulleres que están esperando sempre por alguén que tuvo que marchar por necesidade, pero que realmente non saben se vai a volver, se non vai a volver. Era unha época totalmente distinta a que é agora. E, bueno, é parte dun traballo, como digo, de feito non sabemos moi ben que título poñerlles, porque, bueno, está feito nunha antiga fábrica de salazón e de congrio que leva desde o ano 80 e pico sin ningún tipo de actividade. Sobre todo, sí que quería agradecerlle a Lara, que é a que se prestou como modelo, que é unha artistaza da Costa da Morte, cantante, e unha muller super implicada en todo, basicamente en todo, vamos, en calquer cousa, da igual que sexa unha muller traballadora, como que lle pidas unha canción, como que sexa sempre está aí, daquela, como para mí foi super especial, e aparte penso que estuvo moi á altura das circunstancias, pois quería dedicar a ela. E nada, muchísimas gracias. Patrocinado pola Fundación Luís Calvo San, dotado con 750 euros de diploma, resulta elexida a fotografía que leva por título Entroido, presentada por Cándido Díaz Mosquera. Entrega o premio Luis Luciano Calvo, presidente da Fundación Luís Calvo San. Grabou a todos os premiados. Bueno, significar dúas cousas da imaxe, porque no fondo quen gañou o premio foi a imaxe de que fixera eu. Era para poñer en valor un pouco o que pasou no mundo rural galego, sobre todo na montaña lucense, en Muras concretamente, de como intentábamos normalizar unha situación anormal. Fixemos unhas filloas de Entroido, ali chamanse Freixós, e pois xurdiu de facer a foto para este concurso. E se fixo os procesos para o concurso, non foi casual. Entonces, poñer en valor eso, ¿no? Que intentamos normalizar, tamén poñer en valor un dos personaxes que enterramos a semana pasada. Hoxe non podíamos haber feito esta foto, o que está na silla da roda. Tamén é un pouco un homenaxe hacia eles. E de que non coñeceres, era moi amigo meu. E nada máis. Como premio especial Carballo, dotado con 500 euros de diploma, a fotografía que leva por título El sueño del pescador, presentada por Ángel Atanasio. Entrega o premio Vicky Rivadulla, membro do xurado. Estoy feliz por dos cosas. Una porque por el premio en sí, y otra porque cerra un círculo, digamos, ¿vale? Yo soy de los que piensa que para hacer un trabajo bueno en un aspecto local, y sobre todo en un sitio ubicado como Carballo, yo creo que hay que ser de la zona o conocer muy bien, o estar viviendo un tiempo para impregnarse de la cultura. Hay que conocer la gente, hay que conocer los lugares. Se tiene una facilidad para fotografiar en nieve, con lluvia, con la mejor luz del día,
Es decir, en ese sentido, la verdad es que he tenido mucha suerte. Pero también hay que conocer los sentimientos de la gente, los sueños, las preocupaciones, sus ilusiones, todo eso. Cuando yo llegué al río, la verdad es que me sentí como en casa. Entonces sí que me imaginé lugares propios de mi zona, de ahí de La Mancha. El caso es que sentí como una conexión especial. Vi a un pescador que estaba allí como mirando al agua ensimismado. Entonces empecé a pensar y dije, joder, es que al final todos esos sentimientos que os he dicho antes, todas esas preocupaciones y demás, son iguales, tanto la gente de aquí como la gente de La Mancha. Lo que quería plasmar era eso, era por lo menos intentar captar la imagen que ese pescador se estaba formando en su mente. Entonces para eso necesitaba una imagen onírica, evocadora, y nada mejor que disparar al reflejo del agua. Estuve buscando por ahí la mejor zona. Cuando ya me situé con la composición y demás, apreté el disparador y con toda mi alma y con todo mi corazón os quité un trocito de Carballo, y ahora 3 años después os lo devuelvo, que es donde tiene que estar, aquí en Carballo. Y nada más, muchas gracias por todo. Como primeiro premio da edición 23, dotado con 1.500 euros e diploma, a fotografía que leva por título Tienda de Arte, presentada por José Ignacio Vizoso Pena. Entrega o premio ao alcalde de Carballo, Evencio Ferrero. Muchas gracias al Concello de Carballo por el primer premio y por el certamen que realiza. Y enhorabuena a todos los premiados. Y sobre la fotografía, está hecha en Venecia, es una tienda de arte que está en una esquina, y lo que me llamó la atención de la tienda es la tienda en sí, con su luz y el entorno, ¿no? Me costó mucho trabajo hacerla porque pasaba mucha gente. Y bueno, lo que me evoca es el entorno, el arte que tiene todo, la arquitectura, la pintura y la tienda en sí. Es todo. Muchas gracias. A continuación, Mónica Liñares de Interfil se nos quere dicir unhas palabras, ¿no? Luciano Calvo, en nome da Fundación Luis Calvo. Sant, se quere comentarnos algo. No, simplemente pues, agradecer la participación de tantos artistas da fotografía y más ou menos que para mí é unha ledicia de colaborar dando premios anuales o segundo premio. E tamén recordo do meu cuñado, Xosé Manuel Iris, que tamén, pois é unha, non o fago por eso, pero bueno, o temos, a familia, eu personalmente, o temos moi gravados na nosa alma, de súa estancia, como dixo un que participou tan breve na vida, que se nos marchou moi cedo. E nada máis, enhorabuena a todos os premiados, e non premiados, porque tamén ten mérito, porque hai fotos excelentes, e bueno, enhorabuena. Moi boa tarde. Está ben que este acto sirva de reencontro. O ano pasado non foi posible. É curioso como o tempo vai transformando, non? E ademais, o ano pasado por estas datas non podíamos nin salir da casa, estábamos totalmente confinados, non? Agora as circunstancias sanitarias permiten algo máis,
pero o desexo será que en algún momento recuperemos a total normalidade, que ese é o mellor síntoma de saúde e de necesidade de relacionarnos, non? Bueno, eu simplemente agradecer a todas as persoas que seguides facendo vivo a lembranza, a presencia de Xosé Manuel Eirís, participando non ano tras ano en este certame fotográfico. Para mí tamén incluso é unha ledicia ver como persoas que xa participaron anos anteriores siguen querendo formar parte desa familia, da familia da arte, da familia de Carballo, da familia de Xosé Manuel Eirís. Antes escutábamos algo da súa música, un álbum precioso, ese Mar Inmenso, que nos fai lembrar tamén ese espacio mítico e que ademais este certamen tamén ten a gran virtude de que a cultura e as distintas expresións culturais, como é a fotografía, lévanos sempre máis alá dos nosos lindeiros, non? Temos o estigma de que estamos moi marcados á terra e que aquí que nos peleamos polos marcos. Bueno, pois eu creo que é importante tamén derrubar muros con pintura, pero tamén derrubar valados e que a xente vexa con gratitude como unha fotografía realizada en Venecia ou en Rumanía pois pode levar un premio en Carballo, non? Esta internacionalidade é o que nos agrada. Seguramente Xosé Manuel estaría hoxe feliz de poder estar, non? Aquí contemplando todo isto, pero precisamente a súa memoria fai que sempre o lembremos con absoluto cariño, non? E daí tamén o agradecemento á familia que sempre nos quere acompañar, cousa que agradecemos, e tamén estes premios non serían posibles sin persoas que sempre colaboran ca cultura carballesa. Interfil, e eu tamén quero facer esa especial referencia á Fundación Luis Calvo Sanz, non? Que é un exemplo de compromiso non só ca cultura, sino ca sociedade carballesa en xeral e tamén co deporte, non? Bueno, formamos parte desta familia, da familia da cultura, e que eso sirva para abrir sempre os nosos corazóns, e que para sempre a felicidade este presente nas vosas vidas, nos vosos fogares, e que a través da fotografía sexamos capaces de ver o mundo en unha transformación sempre pensando nas persoas, nas familias, en todas a xente que queremos. Estes momentos inmortalízanse e precisamente a través da fotografía podemos ver esa inmortalidade e persoas que hoxe xa non están entre nós, como ben acabamos de coñecer, pois que perdurarán para sempre. Perduremos para sempre a través de Xosé Manuel Eirís, que é un exemplo dese Carballo vizoso, dinámico, emprendedor, de luthier, e que queríamos que fora para sempre o que este nos vosos corazóns. Moitísimas grazas e longa vida ao certame Xosé Manuel Eirís e moito compromiso coa cultura para todos. Seguide participando. Pedíannos unha foto dos premiados e se facedes o favor de acercarvos os premiados aquí. Facemos primeiro unha foto dos premiados e despois unha co xurado, parece vos? A parte vos este, non?